Ola, chámome Vera e teño 7 anos. O título do conto é Andrea quere ser maior. O autor é Pepe Carballude. Os personaxes que aparecen son Andrea, o pai, os pais, os amigos dos pais, a irmán da Andrea que se chama Olaya, e o personaxe que máis me gustou é a Andrea, porque é unha nena moi simpática. A Andrea é unha nena que está aprendendo o R dobre. E un día a Andrea quería ser maior como a súa irmá, porque a súa irmá tiña moitas cousas que a Andrea non podía ter. Recomendo este libro porque é moi divertido e ten moitas cousas para aprender. Chao!